Chámome María e veño dunha familia humilde de 4 irmáns que meus pais toda a vida se dedicaron á agricultura, que eu recordo. Caseime, o marido tiña unha explotación de 20 vacas por aí. Pois a mí o que máis me gusta de ser gandeira é que sí que temos tempo libre as gandeiras de hoxe en día. Antigamente non, cando estaban nosas nais non, porque tiñan que estar muxindo na vaquiña, despois había que ir buscar a comida para as vacas, para a media mañá, despois facer a comida, para cando viñeran os nenos da escuela, volvelos a mandar, sempre era a sumisa. A muller sempre era a sumisa, agora non. Agora as mulleres somos igual como somos na agricultura. No campo sí que hai futuro. O que pasa é que, claro, píntano moi negro, pero o campo non é negro, o campo é verde, é todo verde, non é negro. E a xente nova animo a que veña a traballar ao campo, que ten bon nivel de vida, relajados, salud mental, cartos. Mulleres de Seo é unha liberación para as mulleres, axúdanos a valorar o noso traballo, despejaste, sempre aportas, liberaste moito mentalmente, axúdanos moito, apórtanos moitísimo.